@Pablo Iglesias. Coletas, cómeme los huevos. #democracia. Hola, troncos. Eu son Cristina Cifuentes, presidenta da Comunidade de Madrid, e hoxe estou aquí para ensinarvos todo o necesario para a consecución dun máster. Así que ide preparando a carteira. Barbas, mírame dunha birra. Sí. Selfie. Selfie eu sola, que ti eres moi feo. Ai, está quedome genial, vamos a subir a Instagram. #herniándome por vos. Bueno, a ver, chavales, vámonos poñer co do máster. Mirad, entrades aquí e poñedes os vosos datos. É moi importante poñer ben os vosos datos, porque nós en Amazon, por exemplo, meu pai confundeuse e puxo un número que non era, en vez de 25 puxo 24, e as cousas que pedíamos chegaban ao veciño. Que dicíamolle, oye, non che chegaría unha desbrozadora que pedimos por Amazon? E dicía, no, a mí non me chegou nada. E por víalo desbrozando a mesma desbrozadora. Eso sempre ten de cuidado. É moi importante, antes de poñer os datos, elegir unha universidade que vos guste, non? Que vos sintades cómodos. Mirade o plan docente, mirade o claustro de profesores, mirade as instalacións, a canto está o Cuba Libre na taberna, todas as cousas básicas para poder ter unha vida universitaria de calidade. Despois mirade que te acerca ou que teña vos accesos por si quixerades ir á clase, que non fai falta, pero bueno, hai a quen lle gusta ir. Tamén hai a quen lle gusta o pulpo sin picante, eu aí non me meto. Cada loco con su tema. Dámoslle a seguinte, ahora ven o das asignaturas, collemos hasta 60 créditos, dámoslle a seguinte outra vez e ahora ven o parte máis importante, que é a de pagar. Aquí metemos o número de cuenta e temos dúas casillas, unha de discapacidade e outra de terrorismo. Iso é porque se tes un familiar discapacitado ou terrorista, fanche un descuentiño. E está moi ben, claro. E ahora dámoslle a formalizar e así é como se saca un máster. Cristina Cifuentes, Master of the Universe. Pero Cristina, un máster non se saca así. Haberá que facer uns traballos, haberá que facer uns exámenes, haberá que ir á clase, haberá que defender un traballo fin de máster. Primeiro de todo, os teus pais saben que estás aquí solo, rapaz. A ver, o cativo este non pode vir aquí el solo, que despois hai desgracias. Por favor, ten de sentido. En resposta á túa pregunta, estásme dicindo que por non haber ido á clase, non ter feito os traballos e non presentarme os exámenes, o meu máster xa non vale como os outros. Hostia, é que vindes cunhas exigencias que normal que teades solteiros todos. Que pode ser que eu ao mellor, pois bueno, que non estudiara. Bueno, vale, ao mellor non estudiei, pero paguei, teño as tasas pagadas, teño a carpeta dese ano de ir á universidade, eso non vale nada. Eu sabes o que creo que pasa aquí, que hai moito machista. E como eu son unha muller estudiada, vindes a por min. Que o que pasa? Eu tiña unha parede chea de títulos, teño unha parede chea de títulos de arriba a baixo, e quedábame un hueco. E xin eu, que título me vai ben aquí para completar? Eu había o máster, ese é fíxeno. Era iso o curso de palilleiras e fixen o do máster. É para botarse así, pois de escola, joarre carallo, será por fotos para poñer, unha foto do meu Trotsky. Veña, home, veña. Por certo, tes ahora quen te leve para a casa, levo teu sin problema, deixo-te ali na de tua abuela se non tan teus pais, vale? Agora, se queres, dimo sin problema, rivales políticos, pero somos personas ao fin e ao cabo. Bueno, se me deixas a de miña abuela, sempre me ten un rejuserito, se é unha nocilla para a merenda que daba ali vendo os dibujos. Pois gracias, Cristina, mira, xa hasta non me parece tanto mal que trampeaches un máster. Quen non trampeou algo? Quen non xogando ao tute de repente apareceu cos 4 ases e as 40 así de suerte? Ou quen non intentou meter comida no cine? Todos andamos facendo algunha trampa, todos bordeamos a lei algunha vez. Quen non lle dixo da comisión de festas, non, rifas xa comprou meu pai para librar de non pagarllas, e cando teu pai non comprou. Todos facemos algún trampeo, así que non pasou nada. Yo creo que sí he sido exigente con mis hijos y que aprendieran que en la vida todo cuesta mucho y que nadie te regala nada y que se esforzaran al máximo. Como fixeches ti para sacar o máster, non, Cristina? Vamos a ver, non podes facer tías bromas, porque se faz tías bromas, pa que carallo estou eu aquí? Se é máis gracioso o vídeo normal que doblado, non valo eu pa nada, non tiña que estar eu aquí. Mira, que todos estos huevos, Cristina, todos estos huevos de que seades máis graciosos vos que os doblajes. Porque penso eu collo e non fago nada, non collo e non fago nada, é que todos estos... aquí polo eu collo e máis polo... Hombre, que faga ela, que faga ela. Mamá é buena, sempre nos compra cositas e apenas nos soupa, solo se te portas moi mal. Sí, pero el pórtase ben, el é un santiño, verdad? Seu irmán é así máis terrible, que xa nos pideu a moto, é máis todo, bueno, é así máis gamberro, pero tampouco é malo, tampouco é malo. Queimoulle o coche aí ao director do instituto, e máis roubou os cartos todos da excursión de fin de curso, pero non é que el sea malo, o que pasa é que tocoulle unha clase de moi malas compañías, é por iso. Que tamén algo é culpa miña, porque non lle zoupei nada, o que pasa é que zoupeille tanto a este, que me quedou así que nin arre nin xo, sabes, quedoume así natillas de todo. Entonces, pois bueno, pois por iso outro lle zoupei nada, nin tanto nin tampouco. A mí gústame moito ir con mami e con papi,
Papi unha vez dixo, vou non levar ao relax pa espabilar. E agora sempre di, gastei 1000 euros e quedou como estaba. Hola, Cristina, vou te enseñar como se reanima a unha persona, non? Tes aquí un maniquí como este. Pero este maniquí está mal, o importante será da cintura para baixo, non é o que queremos todas, non para que queremos un muñeco destes, non? No, este é un muñeco para practicar primeiros auxilios. Primeiro miramos se respira. Hostia, non respira, está morto. No, bueno, claro, é un muñeco. Os muñecos non respiran, é normal. É normal que ao facer o masaje cardíaco sone como a peido. Sí, os estou botando, eu sí. Pois podes parar. Sí, perdona, Cristina. Normalmente despois de salvarlle a vida que queren sexo, así que practicamos a enrollarnos co muñeco. Empezamos así con uns biquiños, da mollón. Despois o outro xa non tan que ver xente. Así é como se resucita unha persona. E non saberás como se fai para resucitar unha carreira política, porque igual me viña ben. No, eu eso xa non traballo. E bueno, despois de que realices este curso, imos te dar un diploma como que eres experta en primeiros auxilios. Bueno, o diploma non quero, mellor, mira, a min de títulos non me fales, eu non quero nada saber nada. Xa escarmentei. Ata aquí outra loucada do braxe da Telejaita. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandalle aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.